Galicia sofre xa o impacto da borrasca Ingrid e que xa se sentiu durante toda a noite. Foron moitos os que non puidaron dormir pola choiva e o vento. Tamén se rexistraron máis de 700 raios durante a madrugada. Esta era a situación na Coruña e tamén se deixaron notar en puntos de Campo Lameiro. Pero co que moitos despertaron esta mañá foi coa neve, principalmente en Ourense. Xa dende onte estaba prohibida a circulación de camións en varios puntos da A52, que a primeira hora da mañá eran parados pola Garda Civil. Esta era a situación á altura de Ríos. É que circular está sendo complicado debido á neve acumulada. Os Ancares xa están cubertos de neve, ao igual que as zonas máis altas da comarca do Deza en Pontevedra. A cota pode descender nas próximas horas ata os 400 metros, polo que o solo se vai tinguir de branco en lugares inusuais. Non só a neve propiciou incidencias, tamén a choiva. A peor parte estivo nas estradas da provincia da Coruña, onde se rexistraron 2 accidentes de tráfico de consideración. O primeiro sinistro tivo lugar na AP9 en San Lázaro, con 4 vehículos implicados, entre eles un camión e unha furgoneta. En Brión houbo que lamentar outro accidente con 4 vehículos implicados. As fortes rachas de vento tamén están a deixar incidencias. Chegaron a alcanzarse refachos de máis de 163 km por hora en Cedeira. O aire tamén causou estragos en puntos da provincia de Pontevedra. No Hospital de Montecelo descolgouse parte da chapa da cuberta e tamén caeu parte do alumeado público en Cerdedo Cotobade. A situación tamén está a ser complicada no mar. Está activado o aviso vermello en todo o litoral con ondas que poden superar os 9 metros. En Cabo Silleiro rexistrouse unha onda de máis de 12 metros. Está habendo problemas nos aeroportos con polo menos 2 voos cancelados en Vigo. A maior parte das incidencias atendidas polo 112 teñen que ver coa presenza de árbores e obxectos caídos nas vías de circulación, polo que se prega moita precaución á hora de coller o coche. Non achegarse ás zonas do litoral con alerta vermella é moito sentidiño. Pois sí, estando atentos á información actualizada, de feito, imos a actualizar agora mesmo ese balance de incidencias. Imos ata a redacción do termómetro. Icía, cal é a situación neste momento? Pois, segundo o 112, Ingrid xa deixou na nosa comunidade máis de 130 incidencias no que vai de mañán. A situación máis complexa atópase nas estradas, tamén se rexistraron varios accidentes. A estas horas, 450 camións permanecen parados na fronteira con Galicia. Xa na comunidade, en varios puntos da nosa vía, teñen tamén a prohibición de circular e tamén hai camións parados. De feito, a situación máis complexa atópase na A52 na Canda, á altura do Concello da Mezquita. Compre dicir con todo que todas as estradas están abertas á circulación, pero en algúns puntos hai que usar cadeas, como é o caso de na A6 en Pedrafita do Cebreiro. As previsións indican que pola tarde podería ser incluso peor porque a cota de neve podería descender aos 300 metros. As autoridades recomendan coller o coche só en caso de estricta necesidade. Así que nós continuamos pendentes do tempo, Rocío. Grazas, Icía. Iso é moi importante. De seguido o comentaremos con Meteo Galicia, que a situación temese que pode ir empeorando o paso das horas. Situámonos agora de novo contigo, Óscar, porque antes nos narrabas como a situación está sendo moi complicada e hai xente que está tratando de axudar en medio desa adversidade. Óscar. Compañeiros, benvidos á neve, estamos en Vilar de Barrio, mirade para aquí como chegou Ingrid, pero chegou a esgalla, porque xa vedes que temos aquí todas as folerpas do mundo caendo, está nevando pero con todo, e temos aquí a José Antonio, de Protección Civil aquí en Vilar de Barrio. José Antonio, estábamos dicindo, esta non xa que é unha, pero esta é dura, eh? Sí, xa temos unha fai 15 días, unha cosa así, pero nada comparado con isto. É que de repente aquí caeu duro. É que aquí ás 8:30 non había, estaba chovendo, se empezou a chover, e ás 9 xa estaba a carretera como está ahora. Dicíasme agora, preguntábache, como está a cousa, José Antonio, como a ves? En contra do que está blanco, está moi negra. A cousa está negra, amigos, porque sí que é certo, José Antonio, que tivestes bastantes alertas, tivestes que sacar aí emerxencias e coches. Sí, sobre todo os coches porque temos un pequeno monte aquí, que eu non he visto como a ceda, e aí hai coches, sobre todo os coches que tiñen tracción traseira moi mal, na neve moi mal. Tedes algunha emerxencia médica, non
non tedes que levar ao médico. Levar despois ao médico porque ten que ir a unha consulta a domicilio e a única maneira que temos é leváronos en todo terreno. Claro, no todo terreno, porque agora mesmo non se pode circular, entendo. Nos íbamos pa Trives por aí. Pa Trives por aquí, supoño que incluso temos aquí o Alto da Alberguería aquí ao lado, tamén habrá problemas. Claro, teñen problemas. Si aquí, vamos a ver, aquí o Xicial, hasta ahora circúlase, non hai, pero con moito cuidado, ya que hai coches que teñen problemas xa para subir. Claro, es que estamos vendo como dan a volta todos os que van para lá, porque entendo que xa lle ven o medo, non? Claro, que aquí estamos rondando, estamos a 675 metros, e aí xa están casi a 750, entonces aí xa... É que falamos de que agora con este temporal co Ingrid estamos tendo, pois podemos ter ata problemas nos supermercados con algún tipo de produto que non pode chegar, porque claro, os camións tamén se quedan nas estradas. Bueno, non sei, aquí temos visto pasar uns cuantos camións, eu supoño que estes están restringidos, pero os camións siguen pasando, non sei se deron autorización ou non. Pois, compañeiro, hai un camión aí que viña a cargar madeira que está tirado aí arriba, o sea que... que aínda sigue por aí arriba. Compañeiros, esta é a situación de emerxencia. Temos a José Antonio e a todo o equipo de Protección Civil en todos os concellos traballando a reo. Eu voume poñer tamén coa pala, amigos, aquí a traballar a reo, a axudar aquí a toda a xente de Vilar de Barrio. Seguimos por aquí. Ingrid non para, amigos, mi madriña. Efectivamente, Rocío, dixéchelo perfecto. Nos viñemos xusto detrás da Quitanieves, que iba quitando, pois xa vedes aquí nun dos carriles. A verdade é que agora xusto acaba de parar un pouquiño a neve, está volvendo a caer, pero parou de como estaba nevando antes, que era increíble, unha barbaridade, como nos dicía Protección Civil aí en Vilar de Barrio, que facía moito tempo que non vían unha nevarada como esta. Amigos, a cousa segue moi complicada, a neve chega moi alta, nós de feito íbamos de camiño a Trives, xa vos contamos ao principio do programa, falamos con Protección Civil, díxonos moito cuidado, porque en Trives agora mesmo non é o peor momento, aínda vai chegar pola tarde, ou seja, que por esa zona aínda van ter peor situación aínda pola tarde, vai caer moitísima máis neve e vai conxelar aínda máis. A temperatura por aquí, como comentabades por aí os compañeiros, a sensación térmica é de -1 grau. A verdade é que moito frío, teño os dedos dos pés conxelados, Rocío, e eso sí que vos lo podo dicir, que o mellor de todo é quedar na casa. Xa me vedes con este look de Lawrence de Arabia, pero versión nevarada, amigos, porque é o que hai agora mesmo. Os coches paran por aquí, de feito víronos por aquí e dixéronos a ver se necesitábamos axuda, porque é o que estamos todos hoxe intentando axudarnos e intentando escampar esta nevarada, compañeiros, que xa vedes que temos as autovías desta guisa.